Muro remonta a súa campaña do mexillón. Despois duns anos de pouca cantidade, o bivalvo comeza a repuntar á espera, iso sí, dunha posible e agardada suba de prezos. O mexillón muradán vive un momento que recorda a tempos pasados. Había anos que non se registraban números como os deste 2025 en canto a capturas. Dende a confraría ven polo momento boa demanda logo de 3 anos á baixa. Unha situación que chega da man da mellora na mexilla. A campaña do mexillón este ano non podemos queixarnos, foi unha campaña máis ou menos boa, estuvo bastante bons rendimentos. Bueno, de momento demanda hai, entón eso é o que axudou, foi unha campaña que viñamos de pasar 3 anos moi malos, este ano, pois bueno, non vamos a decir que foi unha maravilla, pero bueno, foi mellor campaña que estes últimos anos. Entón esperemos que este ano que veña o mismo, parece que a mexilla tamén se está controlando un pouco, que hai mexilla, porque tamén houve aí 2 anos que tamén foi cando houve os problemas cos percebeiros, porque bueno, todo o mundo quer defender o seu, pero bueno, ao fin e ao cabo creo que todo está máis ou menos controlado, a xente vai tratando de poñela como pode, pon colectores nas bateas, bueno, parece que vamos entrando un pouco máis a situación controlada. Un momento que semella inmellorable en Muros de non ser polo valor do bivalvo. Aínda que con bons prezos na lonxa, na confraría agardan unha posible e ansiada suba que revalorice o produto. Os precios tamén subiron un pouco, igual tiñan que subir algo máis, porque como subeu todo, a seguridade social subeu, os sueldos subiron, o gasoil subeu todo bastante máis, igual co mexillón. Pero bueno, algunha pequena subida si tuvo. Esperemos que suba algo máis, porque senón, ao mellor o que ten moitas bateas, ainda se pode, ao mellor, pois bueno, salir do paso, pero o que ten unha batea sería máis difícil, se ten que ter unhas persoas contratadas, non o ten fácil, non?